Ola, eu vou ler un fragmento de O tatuador de Auschwitz de Heather Morris. Leigh esfórzase en non levantar a vista. Estende a man para coller o papel que lle mostran. Tenlle que gravar eses 4 díxitos á moza que o porta. Xa trae o número marcado, pero está borroso. Leigh demórase demais. Unha cousa é tatuar os brazos dos homes. Aldraxar o corpo das mozas cústalle horrores. Alza a cabeza e ve un home de bata branca que percorre devagar a ringleira de mozas. Por fin chega ao pé de Leigh. Mentres el suxeita o brazo da moza con toda a delicadeza da que é capaz, o da bata branca cóllelle o rostro coa man e xírallo con rudeza dun lado ao outro. Leigh mira os ollos amedrentados. Os labios dela móvense prestos para falar. Leigh apértalle con forza o brazo para disuadila. Ela mírao e el faille un chis mudo. O da bata branca soltalle a cara e marcha. Así me gusta, vísballe, e disponse a tatuarlle os 3 díxitos que faltan. 5, 6, 2. Unha vez remata, suxeitalle o brazo un instante máis do preciso, mirándoa de novo aos ollos. El esboza un leve sorriso forzado. Ela devólvelle un aínda máis leve. Os ollos dela, non obstante, bailan diante del. O miralos é como se o corazón lle parase e comezase a bater por primeira vez, todo a un tempo, ameazando case con reventarlle o peito. Mira para o chan e o chan abanea. Póñenlle diante outro papel. Cando levanta a vista de novo, ela xa non está.